No ano 2020, a Xunta de Galicia pon en marcha un novo distintivo autonómico, a Bandeira Verde de Galicia. En este ano 2022, celebramos a terceira edición destes galardóns, que pretenden incentivar aos concellos máis respectuosos co medio ambiente, coa paisaxe galega e co patrimonio natural. É dicir, recoñecemos aos municipios máis dinámicos no desenvolvemento das boas prácticas para o cuidado da súa contorna, o respecto pola paisaxe e a reducción das emisións de CO2 e do consumo enerxético. Ano tras ano, fomos sumando cada vez máis entidades locais comprometidas con esta iniciativa pioneira, chegando así aos 15 municipios distinguidos nesta edición 2022. A Laracha, Alfoz, Cervo, Curtis, Moaña, Mondoñedo, Muros, Ordes, Outeiro de Rei, Parada de Sil, Porto do Son, Ribadeo, Ribeira, Sober, Touro. Na valoración das candidaturas presentadas, tivéronse en conta 4 ámbitos de actuación. 1. A ordenación do territorio, a protección do medio ambiente e da paisaxe. 2. As medidas para afrontar o cambio climático e mellorar a eficiencia enerxética. 3. A xestión responsable dos residuos municipais. 4. E as accións desenvoltas para a sensibilización da cidadanía. Sempre co obxectivo último de crear conciencia e fortalecer as accións que, con este fin, se desenvolven con esforzo e con responsabilidade nos concellos galegos. Unha aposta da Xunta por facer de Galicia unha comunidade máis sustentable. A nosa paisaxe, o noso bo facer, a nosa Galicia verde, o fermosismo galego. Unha iniciativa de interese para enxalzar o futuro de Galicia.